O concello de Zas, na terra de Soneira, tomou este nome do lugar e parroquia de Santo André de Zas, que en 1836 foi escolleita como capital municipal. Hai dous topónimos máis en Galicia con este nome, o de San Mamede de Zas, no Val de Barcala, no concello de Negreira, e San Xiao de Zas de Rei, na terra de Melide. Quizás por eso, durante un tempo, de finais do 19 e principios do 20, este concello foi coñecido como Zas de Carreira. E iso seguramente foi debido a que desta parroquia de Carreira, que está no propio concello, procedía un poderoso secretario municipal que despois foi alcalde durante 22 anos, a finais do 19 e principios do 20. Mesmo a casa consistorial estivo en ocasións na súa propia casa. No tocante á etimoloxía de Zas, dábase por certa a hipótese do alemán, do filólogo alemán Joseph Pil, de que procedía do seu hermano Sala, que significa pazo ou residencia principal. Esta sí é a orixe certa do melidense Zas de Rei, porque se documenta en latín na época medieval como Sas e Salas. Santi Giuliano de Salas Regue en 1177 e Santo Giuliano de Salas Regue en 1225, o que permitiu identificar o plural de Sala con presencia na toponimia coas formas Sa e Sa. A etimoloxía do Zas melidense aplicouse aos outros dous, pero a documentación medieval demostrou que non era así. O do Val de Barcala documentouse como San Mameto de Saz en 1208. E tamén o noso, o soneirán, aparece coa grafía Saz en varios documentos medievais. Do século XIII aparece Ioannis Petri de Saz en 1207 e 1220 e Afonso Ioannis de Saz en 1230. No século XIV aparece Gundisalvos de Saz en 1308, Joan González de Saz e a súa filla Leonor González de Saz en 1334. É o nome da parroquia Santo André de Saz en 1390. Estes rexistros levaron ao filólogo Paulo Martínez Lema, na súa tese de doutoramento, a rexeitar a orixe no xermánico Sala e pensar noutra posibilidade. Esa posibilidade podría ser o fitómeno latino salix, salgueiro, pero non no derivado salicario que daría orixe ao nome común galego salgueiro, senón no acusativo salique, que foi o que deu a palabra común en castelán sauce. Isto explicaría que a partir da forma latina salique, no paso do latín ao galego, coa caída do L intervocálico, pasaría a ser a forma saz primeiro e despois saz. Por outra parte, recoñecen a mesma orixe, a partir de Salique, vilas españolas como Valdesaz de los Oteros en León e Fuente el Saz de Jarama en Guadalajara. Na página web deste último concello lemos o seguinte: nos imaginamos que un sauce situado en la zona próxima a la fuente dio en su día el nombre al pueblo, Fuente del Sauce. A grafía Saz medieval, xa alternando agora con Sas, manterase en documentos en castelán ao longo dos séculos XVI, XVII e no primeiro terzo XVIII. En 1561, un documento fala dos coutros de Sas e Brandomil e tamén da torre e palacio de Saz. En 1606, nas tapas do libro do sacramento desta parroquia, aparece San Andrés de Saz.
O visitador Jerónimo de Loio, en 1607, escribe Sas para o Soneirán e Saz para o Barcalés. Por outra parte, nos mapas máis antigos do Reino de Galicia, como son o de Fernando Roxea, de 1598 e 1603, aparece a grafía Saz e Sas. Outros máis do século XVII, como pode ser o de Giacomo Cantelli da Vignola, tamén aparece así, Sas. Grosso modo, as grafías Saz e Sas manteránse polo menos ata 1727, que é cando empeza a aparecer a grafía actual, Zas. Esta grafía actual de Zas generalízase a partir da década de 1740-1750, mesmo no catastro de Ensenada de 1753. Pero neste contexto, no ano 1745, vai a aparecer, atopamos nos persoalmente nun dos libros parroquiais, un dato importante, que é que un visitador pastoral no ano 1745 escribe no libro, no auto de visita, escribe en castelán San Andrés de Sauces, o que indica que este visitador, que seguramente era un home un eclesiástico de cultura superior á habitual, seguramente tiña claro que a etimoloxía do topónimo, ou quería deixar constancia de que a grafía que estaba impoñendo Zas non respondía á documentación histórica. Isto reforza totalmente a hipótese de Martínez Lema de que procede do Sáliquen, Salgueiro. Para explicar o paso de Saz a Zas, o filólogo Martínez considera que é unha ultracorrección do seseo. Desde logo, segundo o mapa de Fernández Rey de 1990, por este territorio, pola terra de Soneira, en particular polo concello de Zas, pasa a isoglosa de seseo e non seseo. Reforzando a hipótese fitotoponímica de Martínez, diremos que o núcleo originario de Zas non é este que vemos a un a outro lado da Estrada Xeral de Santiago a Baio, porque este aínda empezaron a construir as casas a partir de 1898, cando se abriu esta estrada. Neste núcleo máis moderno, construiríase aínda en 1951 a Casa do Concello, un fermoso edificio que nos recorda pola súa forma as Torres do Allo. Durante case 100 anos, a Casa do Concello estivo itinerante por diversas casas particulares, moitas delas pertencentes aos sucesivos alcaldes. Segundo as investigacións realizadas nas actas municipais polo investigador Evaristo Domínguez Rial en Zas polo Miúdo. O núcleo primitivo de Zas, de rúas máis estreitas e máis irregulares, con casas máis antigas, é o que queda entre a igrexa parroquial e o río tamén chamado de Zas. Esta igrexa parroquial foi reconstruída a cimentis en 1540 polo fidalgo Álvaro Núñez de Lamas, que deixou no interior da igrexa, na Capela Maior, as tumbas da súa nai Constanza López de Lamas e a súa propia. Unha destas tumbas atópase no exterior, que é a da súa nai Constanza López de Lamas, e nela apréciase o escudo, o brasón dos Lamas, que ten unha torre con dous cans ao seu pé. Este brasón dos Lamas, dos fidalgos Lamas, ao ser originaria deste concello, tomouse como
o motivo principal do escudo do Concello de Zas. O remate do que consideramos o núcleo primitivo de Zas, que se atopa na zona sur, a carón do río, medran abundantes salgueiros e outras árbores de ribeira. Nun documento de 1880 das actas municipais, indicábase que este lugar era pantanoso e que se inundaba facilmente. Un pouco máis adiante, pois río arriba, atópase o lugar onde se celebra a Festa da Carballeira de Zas, na primeira semana de agosto, que é un festival de música folk internacional. Nesta zona segue habendo pois, salgueiros e outras árbores de ribeira. Por outra parte, o apelido Zas lévano en Galicia unhas 1.550 persoas, con dúas bolsas principais. Unha delas arredor da cidade da Coruña, nos concellos de Arteixo, A Laracha e a propia Coruña, onde o levan de primeiro ou de segundo 900 persoas. A outra bolsa é nos concellos de Sobrado e Friol. Na primeira das bolsas é probable que este Zas o Neirán influíse para que tomasen o apelido esas persoas, non? Na segunda foi, sen dúbida ninguna, o de Zas de Rei. É curioso que no propio Concello de Zas non o leve ninguén.